final moitas cousas quedan en desuso, por eso nós, Sí, totalmente. ao final, o que pretendemos a través do Orixe é poñer en valor, poder volver a rescatar un pouquiño esas orixes, tanto do idioma como da música. Culturalmente, non? Sí, pasamos ao café, queres? Veña. Traesnos un pouquiño de café, porfa. E xa estou misturando un poquinho de todo. Home, hai que misturar, hai que misturar. Para eso están estas sobremesas, non? Para... A verdade é que a min o postre, Para se falar. o leva, a veces vou como rápido, pero, sin embargo, chego ao postre e xa estás no... Pero se queres, deixamos aí o que queiras. Como queiras, sí, se o deixas... Deixamos? Sí. Pois deixallo aí. Pois deixo o capaciño. Isto é como se estuésemos na casa. Sí, bueno, que a partir está de maravilla aquí. Home. Está quente. Que collino coa man, Café de pota. café de pota. Café de pota de orixe. De orixe. Bueno, isto é como facían na miña casa, entonces, pois, é así. Na miña casa houve tradición, pois, meus pais tiveron un pequeno bar ultramarinos, e dai, pois, foi un pouco a miña vena hacia a gastronomía, non? Tirar un poquinho a gastronomía. No teu caso, como foi? Teu pai é tamén músico, non? Sí, toda a familia. Mira, a familia Morán era música. Eu nacín no ano 83. Eu crecín con sons todo o tempo. Entón, ao final, ti estás aí escoitando música, estálos vendo a eles, ti queres facer o mesmo. Entón, xa non foi unha cousa de que despois tuvese unha formación, non? Foi un conservatorio, estuve en escolas, tiven mestres distintos, non? Miña avó xa cantaba. Miña avoa cantaba sempre, bueno, sempre rescatas esas músicas, esas cancións, esas recollidas que chas dan só as persoas maiores, non? Cando tes unha familia que toca, que está ligada un pouco tamén á cultura, porque pola parte materna escriben literatura, hai xente misturada tamén no teatro, no cultural, bueno, sempre se escoitou moita música na miña casa, é imposible que eu... Era imposible que te dedicases á fontanería, vamos. Bueno, non son moi manitas, eso tamén teño que recoñecelo, sendo honesto, pero é certo que crecín con sons, como che digo, entón é imposible, e co ritmo, non? Vamos, que tes unha mezcla bastante interesante entre música tradicional, con funky, con... Sí, o tradicional eu penso, a ver, escoitouse tradicional nas casas da familia e todo, pero eu creo que lle collen eu o punto despois, non? É dicir, a música tradicional, o mellor non se escoitaba tanto. Pero sempre estuvo aí da man porque sempre, cando te moves, vas a sitios e foliadas xa desde pequeno, sempre as ves, non? De feito, eu fui a baile galego, isto, que me perdoen os que saben bailar de verdade, eu fui a baile galego de pequeno e hoxe en día non bailo, porque ao final, ao ser músico, estás tocando, non estás bailando. Non estás bailando. Ao final, a música e a comunicación é para entenderse, non? Comunicas un con outro e cando te entendes, pois... Que é moi curioso, eu creo que se comunica moito mellor a través da música, aínda que non entendas a letra, que a través da fala normal, non? E creo que aí, ademais, quedou moi claro para a xente este ano co tema das tanxugueiras, que en galego, ao final, traspasou fronteiras como elas din. Ti coñécelas? Sí. Sí. Traballastes con elas, non? Sí, de feito no vídeo de cando imos por ese lugar, que foi cando saquei o disco de No mato do desespero, o vídeo, digamos, promocional, é un vídeo onde están dúas bailadoras, Carmiña e Chus, a miña banda, nese momento, e están Xena Lastra, da banda da Loa, e están elas tres, Aida, Sabela e Olalla. Entón fixemos ese tema cando imos por ese lugar, e de feito tamén gravaron outro tema que se chama Balarés, que está no disco. Entón, bueno, somos amigos, xa nos coñecemos desde hai uns anos, e podo decir que cos comezos das tanxugueiras que os vin aí moi de cerca, con elas, quedábamos, estábamos nas casas xuntos, estábamos, bueno, pues, tocando. Ao final é unha familia, non? Unha gran familia o que é a música... Oye, está boísimo isto, Me gusta esa tarta de queixo azul de Prestes con confitura de figo, está boa, está. Eso é aí unha receta que, bueno, inventou na miña nai. O concepto de illo eu, e ela foi a artista de facelo para...
ao final, como ves, orixe é un pouco todo moi familiar. As recetas todas nosas eu funas rescatando do que é as recetas familiares entre miña madriña, a miñas aboas, miña nai. Claro, todo vende aí. Todo vende aí. A importancia, a orixe. Moitas veces me din, por que falo galego, non? Me din, eu digo, pois que é a miña orixe, o meu idioma é o galego. Para min é moi importante telo e transmitilo, non? Que é para ti o galego de importante? Porque ademais a túa familia creo que é metade da Galiza e metade do Bierzo, non? A familia paterna é do Bierzo. Do Bierzo. E a familia materna de Ponteceso. Eu nacín en Ourense, teño un cariño especial a Ourense. É certo que me gustaría velo máis, e gustame toda a provincia, pareceme maravilloso cando estou ali. Impresionante. Pero bueno, o galego, sí. Que é importante para ti? Todo, é todo. O galego é todo. Que che quitou? Porque hai xente que pensa que o galego quita. Non me quitou nada. Pensas como a min. Si a min doumo todo. Por poñer unha pega, que cando eres novo, ties galego falante, chegas á escola e ves que a maioría, excepto 2, son casteláns falantes. Entón, ti es pequeno nese momento e faz o que fai a maioría. Que pasa? Que despois pasan os anos, tomas conciencia e xa eu a día de hoxe son galego falante nun máis dun 80%. Cando empecé a escribir letras en galego, non había grupos que cantasen en galego. Fora do folk e do tradicional, vale? Que xa parece que había unha xustificación. Bueno, e do bravú, diplomáticos, heredeiros, que eran así os pioneiros naquele momento. A mí preguntábanme, pero non me preguntaban fora de Galicia, preguntábanme en Galicia. Que diste? Pero vamos a ver, isto é absurdo. O sea, extrañámonos do obvio, do obvio, do que sería o natural, fano como queren convertir en algo antinatural, non? Sí, como é que totalmente. estás cantando en galego cando é a miña lingua nai? Sí, de todas maneiras, eu sempre o fixen por unha cuestión de naturalidade. Claro. Canto máis che preguntaban eso, sabías que mellor estabas facendo. Mellor estás facendo. Porque realmente o galego, eu dixen nunha entrevista hai anos, abriunos moitas máis portas da que nos pechou. É o que te desmarca. Se non te vas a un mercado de competencia onde todo o mundo fai o mismo, dicir, claro, eu escoitei moitas cancións en inglés e chegan a mi en inglés. Pero como che dicía tamén, a música brasileira, o portugués, a cercanía co portugués, as linguas africanas, a mí fascíname tamén. Entón, bueno, pos a orella tamén un pouco, ainda que non o entendas, non? Pero no tema da lingua galega, eu creo que teño clarísimo, decir, a día de hoxe, ademais estamos tendo, nestes momentos, un boom que está abrindo portas. Vos tocades para que a xente disfrute, pero tendes que ter uns medios económicos dos que sobrevivir da música. É moi difícil vivir da música só. Só é moi complicado. Bueno, da túa música, refírome. Sí. É moi difícil vivir da túa música só, sí, é moi complicado. Hai xente que o está conseguindo. Aquí en Galicia, eu non me queixo porque de alguma maneira estou vinculado á música, dou clases de música, dou clases de guitarra en varias asociacións. E, bueno, podo ofrecer o meu proxecto e podes ofrecer música e, bueno, toco en outros proxectos tamén, entón, pois, pero é moi complicado resistir todo o ano, imagínate, pois, post-pandemia. Pero, bueno, sabemos que é unha carreira de fondo e, como decía Fran Pérez Narf, poida que estemos cruzando o deserto, nos tempos que vivimos, pero hai donde haxa unha banda ou donde haxa un artista ou haxa música, hai un oasis. Esperemos que este deserto teña moitos oasis, non? Que claro, foi todo moi complicado porque non sei, a hostelería, sufrimos o COVID profundamente. Que pudeste sacar de positivo de todo isto? Non sei, douche tempo para preparar novas cancións, novos discos, cambiouche a mentalidade en conceptos, en forma de decir quero tirar para aquí, quero cambiar para ali, ou... É unha boa pregunta e con difícil resposta, pero é unha moi boa pregunta. A ver, eu ao principio, cando estábamos pechados, confinados, resultaba moi complicado compoñer unha canción. Porque ti date conta que estar pechado na casa non é unha cousa que de primeiras motive moito. Ti cando estás motivado e che saen cousas é cando estás na rutina, non? Movéndote, traballando, indo dun lado para outro. A mí pasa moitas veces que vou conducindo e saime algo e
hai que gravar isto no móvil xa, para que non se me vaya a idea. Despois sí, despois saíron cousas, e de feito, bueno, o último vídeo que acabo de lanzar, pois tamén fala un pouquiño de cando estábamos pechados, de pois todo o caos mediático, que esa situación de incerteza que é isto da COVID, non? E que cousas positivas trouxo? Bueno, a ver, por exemplo, os horarios dos concertos pareceme ben que se estén facendo antes, porque senón estás tocando ás 2 da mañá, sabes? Penso que o músico tamén quere cear e quere... Bueno, damos ya outro... Sí, aparte está moi bo, despois das croquetiñas que estaban boísimas. E a robaliza, Sí. Hostia. A robaliza increíble. Increíble. Eso é moito. Mira, ahora xa que estamos aí un poquinho chispeantes cos licorciños, que tes ti coas tanxueiras? Contame. Bueno... Quero saber. Pois mira, hai moito que non as vexo, porque agora están moi solicitadas. Que teño? Pois aparte dese vídeo... Hai algo. Atendes aí... Eu creo que hai algo... Roubaron o título dunha canción de Terra. Pero tamén ya roubei a Luarna Lubre, por exemplo, ou a outra xente que titulou Terra, unha canción. É dicir, Aida ten unha frase tatuada que me leve o demo se non canto máis. Que é a frase co que empezo eu o tema Das cores do mato, que está no último disco. E a min gustaríame tatuarme o seu símbolo da pandeireta coas raíces da terra e ao redor esa frase. Anticipóuseme a Aida. Ai, correu, ela. E si, teño moitas ganas de velas porque, jolín, agora fai moitísimo, non? Que non coincidimos, antes estábamos tocando xuntos por aí, coincidindo en moitas cousas así improvisadas. Pois habrá que facerlles unha chamada a ver se hai unha foliada outra vez xuntos ou... A ver se che collen. Vou no intentar. E falando de concertos, e falando de música, e falando de discos, o teu último videoclip está arrasando un pouquiño nas redes, non? Non está petando. Bueno, o último videoclip, é un vídeo, máis ben un vídeo en directo, non? Non lle chamaría un videoclip. Non lle chamaría videoclip. Porque realmente estamos tocando en directo, en estudio. Euforia, pois sí, resume un pouquiño o que foi toda esta última época. É dicir, esta euforia a veces controlada, descontrolada, pero temos ganas de ter esa euforia por sair destos tempos, non? E a letra vai un poquinho deso, non? Do bombardeo que tuvemos cos medios, esa incerteza de non saber o que vai pasar. E para o próximo, que poderemos esperar? Bueno, pois se fose agora un disco de bailar. De bailar, non? Sí, de bailar bastante. Nos fai falta, non? Zapatilla e a bailar, é o que me mola e o que espero neste próximo verán, nos concertos que haxa, non? Pois ver a xente como se levanta das cadeiras, No, que non haxa cadeiras. Que non haxa cadeiras. Digo porque nestes últimos tempos a xente bailaba na cadeira, non? Pois falando de disfrutar, eu disfrutei moitísimo da comida e sobre todo desta sobremesa contigo, charlando e falando, pois un pouquiño de todo, que ao final é do que se tratan as sobremesas, pois... Llevo da conversa, do lugar, pareceme precioso, estás nunha zona, nunha ubicación maravillosa e, bueno, xa non falemos do que foi a comida, que a comida está espectacular. O sea, xa lle direi a todo o mundo, podo vir a semana que ven a comer outra vez. Podes vir a semana que ven e cando queiras, tes as portas abertas, pues, sempre para ti, xa o sabrás. E nada, un placer, de verdad, que foi maravilloso. Moitas grazas a ti, Martín. Brais. Grazas.